Ben, pois como decía, moitísimas gracias por atender a esta convocatoria de rolda de prensa que convocamos para trasladar públicamente e a toda a sociedade a situación real a respecto da orde xudicial de demolición que pesa dende hai máis de 14 anos sobre 6 inmobles en Lóngara. E imos trasladar esta información a que existe a día de hoxe e, salvo que existan novedades xudiciais, non volveremos a comparecer públicamente a este respecto. O primeiro que queremos aclarar e que non quede lugar a dúbida é que estamos no marco dun procedemento xudicial. Creo que iso non se lle escapa a ninguén, que é un procedemento xudicial longo no que aínda houve un pronunciamento xudicial este pasado 27 de maio deste mesmo ano que desestima un recurso de reposición dos afectados. Nese auto do 27 de maio de 2026 di literalmente e leo mantendo mesmo o idioma no que está escrito para que a cita sexa literal. En definitiva, y sin necesidad de mayor argumentación, ya que no hay más que ver la tramitación de la presente ejecutoria, que data del año 2013, así como a los numerosos pronunciamientos judiciales, para entender que resulta obligado poner fin a la presente ejecución mediante el cumplimiento por parte del Ayuntamiento de Barreiros de la obligación de demolición de los inmuebles objeto de litis, razón por la que a medio de la referida providencia se le concedió a dicha Administración el plazo de 5 meses. Este é o último escrito xudicial que hai neste procedemento. Un procedemento xudicial de execución dunha sentencia do ano 2012, que ven dunhas licencias ilegais do ano 2002. E quero lembrar que este goberno accedeu ao Concello de Barreiros no ano 2019. En ese marco xudicial é onde o Concello está a contestar no xulgado, a través da representación procesual, todo aquilo que se plantea. É o xulgado quen resolve cada unha das cuestións e que di que non hai lugar a plantear a legalización que xa plantearon os afectados, tanto en febreiro deste ano como en multitude de ocasións anteriormente. Teño hoxe mesmo na miña man todas e cada unha das resolucións xudiciais e dos escritos xudiciais que se dictaron durante estes últimos 14 anos no xulgado, nos que o propio xulgado e incluso o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia reiterada e sistemáticamente desestima todas as cuestións planteadas polos propietarios. Non hai ningún só escrito xudicial, e son moitos, que lle permita a este Concello actuar de xeito distinto a como estamos facendo. E con isto por diante, e coas resolucións xudiciais íntegras, que, como sabedes, non se poden publicar por protección de datos, pero non con interpretacións sesgadas e intencionadas, nin con ocultación de datas fulcrais no procedemento, podemos asegurar que a día de hoxe os propietarios dos inmobles de Lóngara están mentindo á opinión pública. Porque hai dúas realidades, unha a que se está trasladando á opinión pública e outra a que se está defendendo no xulgado. En primeiro lugar, porque non hai ningún escrito, como decía, ou resolución xudicial que permita parar a demolición coa aprobación do pexón. Se o tivesen, que o presenten, pero non o hai. O que se está facendo é manipular contido do expediente xudicial con referencias illadas a frases descontextualizadas e terxiversando para crear falsa apariencia en defensa dos seus intereses. O que hai, pola contra, son pronunciamentos que reiteran sistemáticamente o contido dun auto que xa no 2013 resolvía esta cuestión dun xeito moi claro, e paso a lelo tamén literalmente. Pois bien, tal como se expuso con anterioridad, non é posible acceder a tal suspensión de la ejecución interesada al amparo del artículo 105.1 de la Ley de Jurisdicción Contencioso Administrativa en relación con lo regulado en el apartado segundo del mismo precepto legal. Fala da imposibilidade legal de execución. En todo caso, cabe recordar que la simple modificación del planeamiento no produce una legalización automática ex post facto de todas las edificaciones que resulten conformes con el nuevo, aunque no lo fueran con el anterior. Cuando media una sentencia anulatoria de una licencia por disconformidad con el planeamiento, la nueva ordenación no deja sin efecto aquella, sino que, si acaso, pudiera constituir un supuesto de imposibilidad legal de su ejecución, pudiendo el juzgado sentenciador imponer las consecuencias de la anulación de la licencia, pese a que formalmente resultare amparada por la nueva ordenación,
se estima este ilegal por haberse producido con la finalidad de eludir la ejecución de unha sentencia. Está falando claramente dunha desviación de poder e dicta sentencias do Tribunal Superior, do Tribunal Supremo que avalan esta posición. Pero continúa. Además, tal como prevé, entre otras, la sentencia del Tribunal Supremo de 7 de enero de 1999, la nueva declaración de legalización es insuficiente para que la resolución se tenga por cumplida, siendo necesario que se adopten los acuerdos efectivos para que tal declaración legalizadora sea real. En segundo lugar, que los propios acuerdos legalizadores han de ser controlados en el propio proceso de ejecución por el órgano sentenciador. Significa que el ente de la Administración, véxase o Concello neste caso, cuando ejecuta, lo hace bajo la vigilancia y control del órgano jurisdiccional. A mayor abundamiento, debe recordarse lo dicho por la sentencia del Tribunal Supremo de fecha 31 del 3 del 2010, cuando expresó que un cambio en la normativa urbanística por sí mismo no justifica dicha imposibilidad legal de ejecutar la sentencia, sino que será exigible un acto legalizador que, confrontado con el ordenamiento jurídico, posibilite la concurrencia de dicha causa de inejecución. Y ello porque la tendencia jurisprudencial mayoritaria en materia urbanística es la de no declarar la imposibilidad legal o material, especialmente cuando se trata de obras ilegales o de la anulación de licencias, donde el Tribunal Supremo ha venido a consagrar la regla general de la demolición cuando ello se derive de sentencias judiciales firmes, como é o caso. En ese mesmo auto do ano 2013 xa insta e requírese al excelentísimo Ayuntamiento de Barreiros a fin de que proceda a adoptar las medidas necesarias y pertinentes que conduzcan al cumplimiento exacto y puntual de las declaraciones contenidas en la sentencia firme de 12 de marzo de 2012. E estamos falando dun auto de 2013 que, dende aquela, foi reiterativamente o xulgado desestimando calquera posibilidade de paralización, de execución ou de suspensión como consecuencia dun novo pexón. E, en segundo lugar, minten porque están trasladando á opinión pública algo que está en aberta contradición co expediente xudicial. E eles sábeno, toda vez que o que defenden no xulgado e o que trasladan públicamente é radicalmente distinto. Esta mesma pasada semana, cando as redes se enchían de barullo sobre o pexón e se presentaban no Concello pedindo reunións comigo e co Goberno, a representación procesual dos afectados presentaba un novo escrito no xulgado pedindo a suspensión a cautela, que aclaraba, ademais, o propio escrito que en ningún caso solicitaban unha suspensión sine die ata que se resolva unha interpretación do Tribunal Supremo sobre a consideración de terceiros de boa fe, cuestión a de terceiros de boa fe que tamén foi resolta no xulgado desfavorablemente no 2013. En ese escrito non se facía referencia en ningún momento a nada do pexón, porque xa se fixo en numerosas ocasións, a última delas, como vos decía, en febreiro deste ano, e foi desestimado unha tras outra vez polo xulgado. E máis, nese escrito dan por feita a continuación da execución se o que plantean na resolución dos terceiros de boa fe non se resolve favorablemente. Pero é que, ademais, xa no ano 2023, que foron presentadas diante do Concello 4 reclamacións por responsabilidade patrimonial asinadas de puño e letra polos propietarios, 4, porque outras 2 foron presentadas xa no ano 2013, neste escrito, asinado, como decía, polos propietarios, recoñecen literalmente que consideramos, pues, igualmente, este auto de complemento del auto anterior de 21 de abril de 2022 un punto de inflexión a efectos de interponer la presente acción de responsabilidad patrimonial, una vez se desestiman finalmente las opciones de legalización. Isto dino os propios afectados nos seus escritos. A verdade, saben a verdade? A verdade é que neste momento o Concello e eu como alcaldesa teño un requerimento expreso da xustiza que cumplir, baixo amenaza tamén expresa de que se non o fago incurro en delito de desobediencia. O que nos están pedindo agora mesmo é que cometamos un delito. Estánme pedindo que delinca. E digo claramente, neste goberno municipal non hai delincuentes. Como poden decir que me subo o salario para pagar unha multa? Como poden unhas persoas que teñen unha sentencia xudicial desde o ano 2012 encima da mesa falar con esa frivolidade a respecto do cumprimento dos mandatos xudiciais?
Repito, e non me vou cansar de repetilo, este goberno municipal non ten delincuentes que ignoren ou fagan o posible por eludir os mandatos xudiciais. Nin eu vou cometer, nin o meu goberno vai consentir delitos por incumprir o que obriga a facer unha decisión xudicial. Porque isto non vai de manipular sentencias, non vai de manipular a opinión pública ao estilo Goebbels, non vai de crear redes sociais ou páxinas webs, nin montar pseudomanifestacións diante do Concello, non vai de presionar a traballadoras públicas ou a gobernos, non vai tampouco de reunirse comigo como se eu tivese na man a posibilidade de facer algo máis que o que me manda o xulgado. A única posibilidade para iso é delinquindo. E volvo a reiterar que non o imos facer. Os propietarios saben, porque ademais acabamos de ter unha reunión con eles e acabamos de trasladárllelo con dous deles, que foron os que viñeron, que todo o que teñan que plantear a respecto desta execución ten que ser no xulgado. Se o xulgado di que se para a demolición ou que hai posibilidade de legalización, este Concello atendería esa petición xudicial de inmediato. Moitísimas gracias. Non sei se hai algunha pregunta. Se queredes activar o micro, así salen as preguntas tamén, senón non se van a escoitar. Sí. Entendo que a reunión que tivestes agora cos veciños ou cos que viñan representando os veciños, que non foi moi positiva para eles. Non sei agora os pasos, estades coa licitación da demolición, seleccionando a empresa, entendo, que vai salir a xudicataria. Non sei un pouco se tedes un cronograma do que vai, entendendo que siga todo o seu procedimento ordinario, non? Cando poderíades, credes que se podría, cales son os pasos que hai que dar? Creo que lle mandastes unha carta aos propietarios advertíndolles se iban deixar ou non entrar. Hai dous procedementos paralelos, por decirlo así. Nós estamos no procedimento administrativo para dar cumplimento á sentencia, que é un procedimento de licitación, neste caso dunha obra de demolición, fíxose a apertura de sobres e estáse facendo a tramitación administrativa. Ao mesmo tempo, hai que pedir o acceso a eses inmobles e, en caso de que non haxa, terá que posicionarse o xulgado sobre o acceso aos mesmos. Aí os tempos xa non dependen de nós, como goberno, son tempos administrativos e tempos xudiciais que se determinarán en función das actuacións que vai habendo. A execución é subsidiaria do Concello, porque les non a fan voluntariamente. Tedes intención de recuperar os cartos? Bueno, analizarémolo neste momento, non estamos analizando esa vía, analizarémolo no seu momento en función da situación que se dea con todos os pasos que haxa que ir vendo. E outra cuestión, vamos a ver, o plan xeral, eles falan da aprobación do plan xeral, particularmente creo que é bastante utópico, porque tendo en conta o que falta, unha aprobación inicial faltarían moitos meses, eles creen que non, que se podría facer rápido, non, pero bueno, faltaría moito tempo. O plan axudicouse no 2010, fai 16 anos. Desde aquela, o que me consta a mí, máis ou menos, creo que o último trámite público que houve foi no 2016, me parece, estaba gobernando o PP, que foi a exposición estratégica do informe ambiental, a exposición do informe ambiental estratégico, a exposición pública que houve, non? Despois entrou o Bloque, e o PSOE, o goberno bipartito, no 2018, creo que foi, non? 19. O Bloque sempre fixo da política urbanística de Barreiros un dos seus cabalos de batalla, dicindo que había unha desfeita e todo iso. É certo que en 8 anos, aparentemente, de cara á xente non se fixo nada. O sea, entendo que se debe traballar por detrás, pero non houve ninguna exposición nin nada. Vamos por Barreiros e seguimos vendo un pouco, vemos que os edificios estánse retomando, a mesma situación que se estaba facendo antes. Non hai algo aí de, non sei, como consideras que foi a xestión no tema urbanístico, sobre todo no tema do plan xeral, porque non hai aparentemente avances que vexa a cidadanía? Ben, nós, dende o 2019 que chegamos ao goberno, collemos o plan xeral prácticamente de cero, por moito que levara axudicado desde o 2010, nós descoñecemos fora desa cuestión pública que se fixo, terán que explicalo outros, e no 2019 collemos unha documentación que non pasara ningún tipo de filtro municipal, nin técnico nin xurídico, co cal empezamos prácticamente de cero, non? Obviamente, o plan xeral é un instrumento da importancia suficiente e de interese xeral que regula toda a ordenación urbanística do Concello, non é
un instrumento que poida facerse ad hoc para ningunha situación e o Goberno municipal leva desde o 2019 dando pasos, traballando, incluso pandemia por medio, para sacalo adiante. Pero, bueno, no caso que nos ocupa, o xulgado reiterou xa en numerosas ocasións que non podemos fiar a legalidade desas vivendas, deses inmobles, a aprobación do plan xeral, co cal vincular as dúas cousas agora mesmo está fora de lugar. Sobre o Pexón seguimos traballando, vamos dando os pasos que non son só políticos, sino que hai moito paso técnico polo medio e traballaremos nel porque, efectivamente, o obxectivo deste Goberno municipal é ter un Pexón que regule a situación urbanística de Barreiros. O que dicen eles, obviamente, de aprobación é unha cousa que non tedes... A aprobación inicial, refírame, non é unha cousa que entre nos... O sea, non motiva que se axilice máis os trámites. Esta situación non motiva que se axilice o Pexón, como xa dixo o xulgado. Nos seguimos traballando cos tempos que require un documento desa importancia. Poderíades aclarar a orixe do conflicto? Quen denunciou no 2006 e, bueno, de onde ven a denuncia? Sí, bueno, primeiro de todo, no 2006 non houbo denuncia. O que existiu no 2006 foi un requerimento por parte do director xeral de urbanismo para que este Concello revisara de oficio esas licencias. Foron un requerimento que foi desatendido no seu momento, co cal non se resolveu en vía administrativa dentro deste Concello onde podía terse resolto, e iso provocou que no 2007 a Xunta interpuxera un contencioso contra o Concello de Barreiros, non só por este requerimento, sino por moitos outros que fixera que tampouco foron atendidos. Polo tanto, ven un procedemento xudicial derivado dunha inacción do Concello naquel momento, do Goberno municipal que había no 2006, situación xudicial que cambiou no ano 2011, no ano 2011 a Xunta de Galicia levantou determinados contenciosos que foron interpostos nese mesmo momento, pero non este. Nós non podemos saber, descoñecemos por que non se lle buscou unha alternativa como se lle buscou a outros contenciosos que había neste Concello, incluso no ano 2010, antes de ter sentencia, cando o xulgado arquivaba o procedemento xudicial, o procedemento que se estaba desenvolvendo naquel momento, a Xunta instou a seguir con ese procedemento sin oposición nin do Concello nin dos propietarios naquel momento. Obviamente, nós non podemos explicar esa circunstancia, o que sí sabemos é que, debido á inacción a non resolver esta cuestión en vía administrativa, inicialmente no ano 2006 acabou xudicializada e, posteriormente, ese xuicio proseguiu sempre instado desde a Xunta de Galicia. Hai un tema que non é menor, que é a indemnización que van pedir os veciños, ou que xa pediron. Son 3 millóns de euros, creo entender, de momento. É certo que os veciños compraron unhas fincas que estaban segregadas con unha licencia de obra que, según dicen, foi o que executaron. É dicir, eles cando compraron estaba todo aprobado polo Concello, en vigor e estaba ben. Eles limitaronse a facer o que lles permitía a lei nese momento, non fixeron nada ilegal. O Concello dixo no seu momento que, ti particularmente, non, tamén un pouco, que eras empáticos con eles, que comprendíades o problema que teñen. Quería saber se se mantén esa mesma, ou con todos estes evolución que se distorsionou un pouco todo, que se enrareceu todo, se cambiou un pouco a actitude do Goberno municipal respecto a eles. E tamén, como plantexas o tema de, como vedes o tema dos 3 millóns, unha posible indemnización que pode recaer, que non sería ilóxico, quero dicir, como podría afectar ao Concello, como afrontades eso? Se non era tamén un acicate para tratar de solucionar isto, buscar unha solución? A posición do Goberno municipal neste tema foi sempre moi clara. Collemos este tema no 2019, xa avanzado, 7 anos despois da sentencia firme, 6 anos despois de que se estuvera instando a execución, e a nosa posición cando collemos foi, primeiro, facernos unha composición de lugar de que estábamos tendo diante, porque era un procedemento que descoñecíamos absolutamente, e despois analizar todas as vías. E iso foi o que fixemos sempre e o que seguiremos facendo. Agora ben, hai unha situación xudicial que non se nos escapa a ninguén, que nos obriga como Concello e a min como alcaldesa a cumplir cos mandatos que nos dan. E en canto ás indemnizacións, como vos decía,
houbo 2 propietarios que xa presentaron reclamación de responsabilidade patrimonial no 2013, que estamos falando de que xa no 2013 se estaba con este proceso, 2 deles xa o presentaron e 4 deles presentaron no 2023. O Concello primeiro estudará esa solicitude, discutirá en función das circunstancias, porque tampouco a situación legal dos inmobles é mimética nin exactamente como se está trasladando por parte dos propietarios. E, en todo caso, neste momento, pois tampouco podemos, non estamos en disposición nin de asegurar se vai haber indemnizacións nin de que cuantía vai ser, non? Haberá que discutilo e determinalo atendendo pois a cuestións xurídicas, técnicas, económicas e que, en todo caso, acabará determinando o xulgado, non? O que sí que temos claro, e tamén se lle trasladou a eles, é que nós, en todo caso, en todo momento, o que vamos defender é o interese xeral, que obviamente neste caso non vai coincidir cos intereses particulares dos propietarios. Cuando se falla a demolición, supongo que despois ten que pasar os costes da demolición tamén os propietarios das casas. É unha execución subsidiaria, en principio podería pasárselle, será unha cuestión que de momento non está analizada, analizarémola no seu momento. Non sei se hai alguna cuestión máis. Queda claro, entón, que dende que vostedes chegaron ao poder, en ningún momento tiveron na man ninguna posibilidade de facer nada porque a sentencia xa era firme. Estudaron o caso, pero non había maneira de parar ese proceso. Efectivamente, a sentencia é firme desde o 2012. No 2013 hai un auto que é absolutamente clarificador, que foi ratificado no Tribunal Superior de Xustiza no 2014 desde o 2013 ata o 2019 houbo xa requerimentos a este Concello no sentido de facer cumplir a sentencia, non de legalizar, en ningún momento se fala de legalizar, e no 2019, cando a nós nos chegan os primeiros requerimentos judiciais, a nós, que xa os había anteriores, pero a nós como goberno, falaban clarísimamente da execución das sentencias sin outra alternativa. E todos os incidentes de execución que se foron planteando desde que eu teño coñecemento no 2019 foron resoltos desfavorablemente polo xulgado. Os propietarios lamentaban que agora parece que lle entrou moitísima presa ao Concello de Barreiros por executar todo, por ir ás empresas que teñen que demoler, por abrir os sobres e demais, e que poderían tomarlo con máis calma. Bueno, eu creo que esa doble velocidade que din, bueno, é moi relativa, non? Nos levamos desde o 2019 neste goberno, levamos desde o 2019 traballando no pexón e desde o 2019 facéndonos cargo desta situación, pero a situación ven desde o 2012, non? Estamos 14 anos despois nunha execución dunha sentencia judicial que, como decía, xa no 2014 o Tribunal Superior de Xustiza decía que tiña unha dilación injustificada a todas as luces. No 2014 estamos 12 anos despois, co cal cada quen que valore se os tempos son apurados ou non, non? Unha última cuestión personal. Tiveches un requerimiento de que teñas de que incurrías en responsabilidade que poden ir contra ti ou Varios, non, varios. Sí, desde o ano 2021 estáse me requerindo personalmente por delito de desobediencia. Non. Moitas gracias. Nada, se non é máis nada. A vosso servicio. Gracias. Queres concendido, non sei. Apaga, se non controla ali.